Máis dun milleiro de participantes no Quiroga Trail Challenge volveron gozar da incrible contorna natural que ofrece o Xeoparque Montañas do Courel. Máis de 1200 amantes deste deporte, preto de 240 voluntarios e acompañantes dos corredores fixeron que Quiroga acollese esta fin de semana máis de dous milleiros de visitantes. Organizada polo Club de Montaña Montouto en colaboración coa área de deportes do Concello de Quiroga, a proba contaba coa axuda en infraestructuras e loxística do Concello de Ribas de Sil, da Deputación Provincial de Lugo e da Subdelegación do Goberno a través da Garda Civil, pero tamén coa case totalidade dos establecementos hosteleiros e con empresas locais que patrocinaron o evento. A primeira xornada deportiva estaba adicada ao Trail do Castelo, no que as condicións climatolóxicas case primaverais permitiron gozar aos participantes da proba. O punto neurálxico onde se situaba a liña de saída e chegada para todas as probas estaba no pabillón municipal. Un ano máis pretendíase buscar os mellores percorridos e adaptarse a todos os gustos. Sete probas distintas, a máis longa a ultra de 83 quilómetros, a ultra de 53, o maratón de 42, o trail de 33 e o minitrail de 17 quilómetros. A andaina tamén de 17, a miniandaina de 10 quilómetros e a nova incorporación, as carreiriñas de 10 quilómetros, onde tiñan oportunidade de participar corredores a partir de 14 anos. Por diante, fervenzas, montañas, devasas e quilómetros de camiños e carreiros polos que pasaba o Quiroga Trail. Para a segunda xornada quedaban as carreiras polos carrozos e bosques da montaña do Lor, o trail de 29 quilómetros e o minitrail de 16, ademais da carreiriña de 9 quilómetros e a andaina que tiña o mesmo recorrido. Os corredores atopáronse con carreiras duras, con moita dinámica e moi técnicas. Un 24% dos deportistas nesta 11ª edición do Quiroga Trail eran de fóra de Galicia, con representación de todas as comunidades autónomas agás Aragón, e mesmo seis participantes de Portugal. Entre os corredores, varios de élite, pero tamén varios quirogueses e quiroguesas que participaron nesta festa do trail galego.